Segundo explicou o rexedor, a actuación que forma parte do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal da Deputación da Coruña inclúe a mellora da fachada do Centro Sociocultural e virán a solucionar os graves problemas de filtracións no edificio, no que se asenta tamén a escola unitaria. A actuación leva tamén aparellada a mellora da accesibilidade global do edificio, que non dispoñía de facilidades para o acceso de persoas con discapacidade. O proxecto conta cun orzamento total de execución de algo máis de 98.000 euros. Está en marcha neste momento as obras no Centro Cultural de Tarajoña, as obras que pretenden fundamentalmente atender os problemas de eficiencia enerxética e de illamento do edificio e de accesibilidade tamén, consistente fundamentalmente na instalación dun ascensor e dunha rampa de acceso, e no que ten que ver co primeiro, a reforma da fachada oeste, que era a que estaba en peor estado. Non entran dentro do que estaba previsto outra serie de reformas que o edificio tamén necesita, tamén noutras fachadas e noutros puntos, pero bueno, trataremos tamén de pouquinho a pouco ir arranxando eses desperfectos, pero partindo xa dun avance importante con esta actuación. Bustelo fixo referencia tamén a outra obra que se está a desenvolver nestes momentos nesta parroquia, como é a mellora da envolvente do pabillón do Colexio Brea Segade. A actuación, segundo el, virá a mellorar as condicións do espazo e resolver así os problemas de filtracións que se viñan sufrindo nas instalacións. O rexedor confía en que as dúas accións estean rematadas antes do inicio do vindeiro curso, para non interferir no normal funcionamento das clases.